Pois ao principio, cando salimos, temos que salir con intensidade, porque non sabemos como son os rivales, a medida que va pasando o tempo, fomos collendo confianza, marcamos esos 4 goles moi tempranos, entón, pois eles baixan o nivel, entón, ao baixar o nivel, nós ainda lle subimos un pouco máis, e por iso ven este resultado contundente. Bueno, hai días que entran, hai outros días que non entran. Hoxe, bueno, por suerte, doblete, un dos nosos xogadores un hat-trick. Hoxe, a verdad, todos moi ben, a verdad. Só tuvemos un error, foi o gol, pero non hai que darlle importancia. Agora o único que fomos, sumamos 3 puntos, seguir luchando para a semana máis entrenamiento, e mellorar hasta a final de temporada, e se conseguimos ascender. Físicamente estamos ben, ao fin e ao cabo, xogar aquí non é fácil, todos aguantamos, entón físicamente estamos ben, e pois vais entrenar pola semana o que temos que facer o fin de semana. Obviamente, porque o Antela se ascende, nós pasamos a primeira e sería un orgullo para o Antela ver un equipo en preferente e outro en primeira. E se pode seguir subindo, ainda mellor.